Ola, queridos amigos da Senda do Moucho. Aquí, outra vez nun espacio do Herbas para mosarvos unha planta que seguro que tedes moi recoñecida en cartéis, en caixas, en fotos cando entrades nas farmacias ou nas arboristerías Estamos ante a equinacia purpúrea. Así é, esa planta que utilizamos cando temos os catarros mezclado co propóleo que nos ofertan as, as, as abellas. Pois sí, a equinacia purpúrea é unha planta procedente do leste de Estados Unidos e ali se utilizou eh, tradicionalmente dende moi antiguo como eh, un estimulador do sistema inmunolóxico e eh, incluso para grandes infeccións incluso infeccións cutáneas non só do organismo non só para aspectos gripais eh, ou víricos ou, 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 doutra, ou doutro senso É unha planta que, como xa digo, eh, hai moitas variedades. Esta é a purpúrea, ou tamén chamada angustifolia, polo estreito das súas follas, e que se utiliza as súas partes aéreas para o consumo e para conseguir esta estimulación eh, do sistema inmunolóxico e esta activación contra, eh, pois, iso, as infeccións, eh tanto de dentro do corpo como eh pois infeccións a nivel cutáneo, como xa digo, de de feridas, etcétera, etcétera. Pois aquí temos, na nosa horta, como vedes, é fácil de cultivar. Aquí temos equinacia purpúrea. para todos vos, na senda do moucho. Unha saudiña